Buenos días a todos. Perdonad por el retraso. Comenzamos el pleno extraordinario de 27 de junio de 2016. Con siguientes puntos no orden del día. Primero punto. Sí, primer punto de toma de posesión de la señora diputada doña Mayra García Bermúdez. Pasamos a la fórmula de posesión del diputado provincial. Xurades ou prometedes, pola vosa conciencia e honra, cumprir fielmente as obligas do cargo de deputada provincial da excelentísima Deputación de Lugo con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Segundo punto. Comisión de Economía y Recaudación, Facenda Especial de Contas. Proposta de aprobación definitiva del orzamento de Deputación Provincial de 2016. En este punto intentouse hasta última hora conseguir el consenso de todas las fuerzas políticas y no fue posible, porque, por lo tanto, o que quiera, bueno, creo que quiere intervir. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Dicir, en primeiro lugar, que o Grupo do Bloque Nacionalista Galego na Deputación de Lugo vai votar en contra destes orzamentos. Vaino facer non só polas partes do seu contido que non podemos aceptar, senón tamén polo significado político, ético e ata moral que significa o acordo e ao que se chegou para consensuar estas propostas. Son tres principalmente as razóns polas que rexeitamos este acordo, polas que rexeitamos esta proposta de orzamentos, que paso a explicar. En primeiro lugar, este é un acordo feito a escondidas, de costas ao BNG, un acordo feito entre o presidente da Diputación e a portavoz dun grupo político, o do PP. Un acordo onde en ningún momento se consultou ao BNG para chegar a él, máis ben o contrario. Sabíase perfectamente cal era a nosa posición nalgún dos puntos que contén, puntos que foran anteriormente sobradamente debatidos e onde a nosa posición fora manifestada hasta a saciedade. Ainda así, seguiuse cara adiante, asinando o devandito acordo e convocando de forma unilateral este pleno, inicialmente para celebrar o pasado xoves, agora trasladado a este momento hoxe mesmo. Nos sempre manifestamos que a situación política xerada nesta institución deixaba o goberno en minoría. Hai, agora un ano precisamente, produciuse unha perturbación que nos consideramos totalmente antidemocrática que provocou esa minoría. E como legalmente non hai nada que se podía facer, teríamos que asumila e actuar en consecuencia. Con este escenario no pleno, resulta obrigado falar co grupo da oposición. Non hai máis remedio. E obriga a chegar a acordos se queremos levar adiante as accións de goberno que a provincia tanto necesita e a necesita, ademais, con moita ausencia. Ata de agora, iso non foi posible, entre outros moitos motivos, porque dende o Grupo Popular, dende o Grupo do Partido Popular, estiveron máis preocupados por asentar as súas maiorías internas, facer política cara ganar as súas propias batallas, que por cales ían a ser as consecuencias para as persoas desta provincia das súas actuacións. Pero unha cousa é negociar e outra cousa é chegar a acordos coa oposición e outra cousa moi distinta é permitir que se ningunee o BNG. Non estamos a referirnos aos diputados do Grupo do Bloque, non. Estamos a referirnos aos máis de 26.000 persoas, aos máis de 26.000 votantes que apostaron pola nosa organización nas pasadas eleccións municipais. Hai que ter en conta que un de cada tres votos que ten o equipo do goberno é do Bloque Nacionalista Galego.
Votos que nos puxeron nesta institución para defender con dignidade a vontade de todos e todas as persoas que confiaron en nós e que, dende logo, non estamos dispostos a traizoar. As nosas posicións son tan dignas como as de calquera e, sobre todo, son tan lexítimas. Podrás estar de acordo ou non con elas, pero son democráticas e respetáveis. E, en todo caso, é vontade dos demais grupos estar de acordo con elas ou non, aceptalas ou rexeitalas. O feito é que o presidente da Diputación chegou a un acordo, o asine, que chegue a un acordo, que o asine, o ratifique co Partido Popular a costa do seu socio de goberno, sin informalo nin consultalo, é razón de por sí suficiente para romper calquer acordo, e, cando menos, para romper calquer relación de confianza. O voto favorable a un acordo deste tipo faise prácticamente imposible nese escenario, nesa situación. En segundo lugar, está, a parte das propias formas, o propio contido do acordo. Deixando a parte alguna cuestión menor que non teria maior problema, a propia filosofía do acordo resulta completamente inaceptable para o BNG. É un acordo baseado en prebendas en pago de favores. É un acordo baseado no reparto de cantidades inxentes de cartos para concellos concretos dunhas determinadas cores ou cunhas características moi escollidas. Primeiro, e antes de ninguna outra cuestión, resérvanse os cartos para os concellos do Partido Popular que foron beneficiados pola lotería que a señora Candia repartiu entre os seus antes de deixar o goberno. A continuación, pagas a chantaxe que corresponde ao diputado que foi expulsado do seu grupo e agora lle dá ese poder ao Partido Popular. Preto de 6 millóns de euros, de momento, que van a parar a un só concello de 3.000 habitantes aproximadamente. 6 millóns de euros gastados única e exclusivamente para que a señora Candia poida seguir a ter os seus caprichos e obter as súas vinganzas. 6 millóns de euros para que, xa que non é presidenta, poida mandar na Diputación dende a oposición como se o fora. Que o señor Darío asine o que a señora Candia ordena é o objetivo final e o que está a piques de conseguir. Os meus concellos, os meus convenios, a miña residencia, foron as preciosas palabras que se usaron de xeito continuado en todos estes meses, que se tiveron a falar dos orzamentos. Nunca se tiveron en conta os intereses do conxunto das veciñas e veciños. Nunca lles preocupou a provincia no seu conxunto, os objetivos a medio plazo ou a longo plazo. A política clientelar e caciquil, o rédito electoral a corto plazo, é o único que os move. O ben común e a prosperidade da provincia en xeral, importalles un comino. Logo, co que queda, depois de deixar ben alixeirada as arcas da Diputación con ese reparto para uns cantos concellos, o PP entralle un ataque de objetividade e decide que os cartos sobrantos se repartan de forma objetiva. O POS, o SAF e os plans de emprego para os concellos son bons exemplos. Unha filosofía de reparto perfectamente aceptable, senón que fora que primeiro se gastaran os cartos de forma sectaria para uns cantos. Dese xeito, os concellos beneficiados coa primeira lotería da que falábamos antes volven a ser agraciados con esta segunda, levando así o premio dúas veces. Primeiro polo reparto subxetivo e sectario e logo polo reparto objetivo. O negocio é redondo para eles. O problema está que, cando iso ocorre, outros concellos que teñen que dar con moito menos do que correspondería en función das súas características e necesidades. E, por último, e non menos importante, está o feito que con este acordo non se garante para nada que esta institución teña unhas mínimas reglas de funcionamento para o futuro. Aquí movíamonos cunha serie de ordenanzas, cunha serie de regulamentos que facían que a convivencia estuvera perfectamente ordenada. Ordenamentos regulacións que foran consensuadas no seu momento polos todos os grupos políticos e que nós non podemos consentir que ora sean cambiadas por aproveitándose da situación especial que estamos vivindo neste momento. Nós puxemos, estábamos dispostos a ceder dunha forma moi importante en todas as cuestións económicas, porque asumimos o noso papel que temos nesta Diputación. Estábamos dispostos a volver outra vez a recuperar esa confianza que se necesita para estar nun goberno de coalición, pero era imprescindible rematar co espectáculo bochornoso que pleno tras pleno lle estamos mandando á cidadanía. Para iso é imprescindible que as normas que nos regulan a todos, as normas que deben exixirnos unha certa forma de comportarnos e de estar nesta institución, seña consensuada por todos e por todas. Eu dixen aquí xa varias veces que non serve de nada aprobar un regulamento se aproba mitad más un sin a outra metade. Non serve de nada porque é un regulamento que nos afecta a todos e a todas. Incluso manifestamos a nosa disposición a que non seña por unanimidade, que se poida cambiar o regulamento sin os votos do BNG, pero que seña cunha maioría reforzada que impida
Insisto que cando un diputado, nesta ocasión, na situación que temos, ou máis adiante se dera o caso, cambie de grupo ou pase calquer cousa extraña, fora da normalidade, se poida cambiar o regulamento a capricho cando un lle apetece. Eu creo que o mínimo que habría que conseguir é algo que, por suposto, non estuvemos en disposición de ceder. E quero xa para rematar, deixar claro unha cuestión que creo que ninguén pode negar. En todo este proceso, cando tuvemos ocasión de mellorar o acordo, que sí creo que está moi mellorado, aínda non valendo para o BNG, nunca puxemos en riba da mesa ni unha demanda para un solo concello concreto, nin para unha asociación, ninguna demanda que lle afectara exclusivamente ás áreas nas que estaba o BNG. Sempre pedimos cousas xenéricas que afectaban a todos os cidadáns da provincia e que afectaban á institución como tal, non que solo fora dirixida a un sector concreto ou a un concello concreto, unha asociación, etc. etc. Por esas razóns e outras moitas que podría seguir dicindo, pero que teñen que serían de segunda importancia, para así dicilo, o Bloque Nacionalista Galego vai votar en contra destes orzamentos e asumindo as consecuencias políticas con eso deriven sin ningún tipo de problema. Temos libertad de elección e dentro desa libertad eliximos votar en contra deste acordo. Ben, non sei se hai alguna intervención máis, se non pasamos á votación. Moi brevemente, só unha reflexión, que este pleno é o exemplo do que entendo que é a democracia, non? Un equilibrio entre o acordo e o desacordo, entre a confianza e o respeto, entre a cooperación e a competencia, entre os principios e as circunstancias. Polo ben da provincia, o Partido Popular vai votar a favor. Simplemente anunciar o voto a favor dos presupostos, sin máis implicacións nin máis explicacións, que se farán despois na roda de prensa. Gracias. Ben, pois pasamos á votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Quedan aprobados os presupostos. Terceiro punto. Comisión de Cooperación e Asistencia cos Concellos e Deportes. Aprobación se procede da proposta en relación co Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal e de Estradas. Neste punto creo que xa estuvera, bueno, debatido e aprobado inicialmente. Non sei se hai unanimidade. Unanimidade. Sí. Ben, pois rematamos o pleno.